Todos sabemos que andar en bicicleta é algo que non ten idade, pero sabemos tamén que a xente nova adoita ser a que máis anda. E por iso invitamos hoxe aquí a Manolo para que nos conte un pouco como funciona un club de ciclismo e para que nos fale tamén un pouco da nova tenda que ven de abrir. Pero Manolo hoxe non veo aquí solo, senón que ven acompañado, concretamente de Iván Lozano, que é un membro do Club Ciclista de Burela, aquí na Tal do Valadouro. Moi boas tardes aos dous. Hola, moi boas tardes. Hola, moi buenas. Bueno, esa tenda, Sabela, antes de empezar a entrevista temos que dar un pouco de publicidade, non? Home, era bon. Contanos un pouquiño a tenda ciclista de Burela, a ver. Bueno, pois a tenda chamase Burela Bikes, está na rúa Curros Enrique 18. E bueno, foi aberta así pois polas circunstancias que estamos pasando todos, que nos quedamos sin traballo, no que levábamos facendo pois durante toda a vida, e buscando aparece a idea de pues vamos a ver que pasa aquí, non? Unha afición que teño desde hai moitos anos e vamos a poñer como profesión, esa afición pasala a profesión e a ver como tiramos, non? E nos 2-3 días que levamos abertos, ben, non? Nos 2-3 días que levamos, de maravilla. Eu as previsións que tiña era que entrara a xente preguntar e mirar, a ver se primeiro era a ver se entra a xente preguntar e mirar. Perfecto, entrou a xente, pregunta, mira e xa merca, sí. A verdade é que moi ben. Eu, Sabela, vinte no verán que a bicicleta tú e máis as túas amigas non estaban en moi bon estado. No. Merecen ser cambiadas. Si queres, podesme regalar unha. Bueno, iso pensarémolo cando preguntemos a Manolo canto costaría unha bicicleta, por exemplo, de montaña, boa, vamos a decir, que non valga nada, ou de carreiras, porque non sei cal prefieres, Sabela. Eu prefiero de montaña, que me vale máis un pouco. Bueno, pois as dúas, que igual me cambio eu a de carreiras tamén, entonces, a ver, como sería? A ver, baratos, caros? Pois unha bici de montaña así que non vai a dar a lata e que sobre 700, 800 euros xa temos boa cousa, así. Más caras non para tirarse polo monte abaixo facendo moitas cabriolas, pero responde ben. Xa sei. E a de carreiras un pouco máis, verdad? Si, de carreiras hai que chegar aos 3 ceros. 1.000 euros, por 1.000 euros xa hai calidad. Bien. E dai para arriba, por suposto, claro. Bueno, pois xa ves unha das preguntas que tiñamos, a ver, xa fixemos, hai que gastarse preto de 1.000 euros para a de montaña e 1.000 euros para a de carreiras. Que máis lle preguntamos? Bueno, dixeche que che gustara o ciclismo de toda a vida, pero como xurdeu esta afición? Bueno, de toda a vida, un xa leva moita vida recorrida e a Estrella Galicia tamén gustou antes moito, non? E despois deixou de gustar a Estrella Galicia e, bueno, pois outras cousas. Exactamente, entón dedicámonos á bicicleta porque non me gustou, é o deporte que máis me gusta. O fútbol, porque é o deporte que todo o mundo lle gusta, bueno, pois eu nin de pequeno, un pouco do Athletic de Bilbao polo tema de Iríbar, que a mí puñame na portería porque para outra cosa non valía, entón para a porteira, bueno, pois Iríbar, non? Eso lle sabe bastante. Vale, desde aquele eu sou quincho do Athletic de Bilbao, pero por eso nada máis, non por outra cousa. Entón o ciclismo si me gusta, non podo dicir o porqué, pero si me gusta, a min dame o que necesito que me día. Eu teño un compañeiro que di, porque moitas veces cando vamos por aí te encontras con xente que está nas leiras apañando as patacas e facendo os seus traballos e nós, claro, vamos na bici, vamos no rindo, vamos pasando ben e hai quen che di, se traballara dese tal, non sei que, non sei canto e dille un compañeiro meu, eu desacórdome sempre, di o meu compañeiro, di do traballo sobrevivimos e de bici vivimos, non? Entón eu eso levo comigo, a min a bici dame pois o relax que necesito e ao mesmo tempo a mala leche que che fai falta tamén, non? E levo, pois, non sei, ao mellor 25 anos andando en bici casi sin parar, nada máis que o tempo que tens que parar, porque cando non se pode. Agora levo 15 días que non montei nela, a ver... Pois é mal día tamén. A ver se temos equilibrio a próxima vez que montemos. Bueno, aí Iván, por exemplo, que ves desde aquí do Valadouro, eu non sei, aquí hai moita afición a bici ou non, a ti como che chegou, a ver? Bueno, pois eu, gracias a un compañeiro de Manolo, compañeiro de traballo, buscando unha afición en que pasar o tempo libre, pois xurdeu así. Pois é, como dice Manolo, do traballo sobrevivimos e da bici vivimos. Tens así tanto cariño como Manolo, sí, ¿no? Pois é iso que eu levo bastante menos. Eu fai 2 anos e medio que empecé e, bueno, pois nada, gustoume e pois desconecta un pouco do que é toda a vida mentres está practicando ese deporte. Ambos os dous os gusta o ciclismo, sí, pero practicástelo algunha vez a nivel de competición? Eu, por a miña parte, non, non, que va. E por mí tampouco. Iso é un sacrificio hobby brutal, como escoitei antes aquí a
A Luis Miguel dicía brutal, a mí quedou meso tamén, é un sacrificio brutal, non? Pero digo a nivel de cicloturismo, sí, é decir... Cicloturismo, sí, vamos a marchas que son cicloturistas, pero de cicloturistas non teñen nada. A mesma que organizamos nós organizamos as marchas de cicloturistas tanto de carretera como a de montaña. A de montaña un pouquiño máis xa cicloturista, non? A xente no BTT vamos máis a divertirnos. Hai unha poza e polo lado hai un bon, pásase moi ben e pois vamos pola poza. Hai un río e hai unha ponte, vamos polo río. É divertirse, mollarse, é mancharse, e ver quen cae e tal. Na carretera xa é máis distinto, hai máis non sei, profesionales incomprendidos ou algo así. Entonces veñen as marchas cicloturistas que organizamos por aquí de 90 km ou por aí, e bueno, estopa desde que se sale hasta que se chega. Pero tamén se sufre, Iván. Bastante. Que sempre han aficionado... Iván non sufre nunca. Iván vai atrás a colo. No, Iván vai adiante, tirando, e divertíndonos a todos, ese non sufre nunca. Unha pregunta que teño que facer eu por forza. Moitos saben que este verán, bueno, levo moitísimos anos, non sei, desde que nací en casa. Bueno, non, cando nací non tiña bici, sentía unha envexa sana de todos os que a tiñan, hasta que, bueno, unha vez que aprobara o curso meu pai, tuvera a ben comprarme unha de paseo, empecé a pedalear. E desde aqueles non a deixei nunca, debo levar 40 anos pedaleando. Este verán, por segunda vez, tuve unha caída un pouco mala aí na zona de Fazouro, que ainda estou convaleciente. É o ciclismo perigoso ou é que son eu medio pardillo e me despistei? É un deporte perigoso? Home, eu penso que o ciclismo de carretera para min ten un risco moi grande, non? Eu era sempre de carretera, eu andaba sempre en bicicleta de carretera, e máis, eu podo contar que debe de facer uns 16 anos aproximadamente, non, algo menos, ao mellor 12, 13 anos. Fun unha marcha cicloturista que organizaba o Club Ciclista de Vilalba, e para min era a segunda vez que andaba en BTT. E cheguei á casa e botei 20 minutos tirado no sofá cheo de barro hasta arriba. Bueno, a bronca que levei foi impresionante, pero é que eu non me podía mover, non? E as primeiras palabras que dixen foi: nunca máis me van a ver a min no monte, nunca máis. E isto foi hai 12 anos. Bueno, pois nos últimos 8 anos eu penso que casi non me viron na carretera, non? Pillou o monte. Por qué? Porque no monte o límite o pos ti. Se ves as dificultades para baixar, pois podes baixar andando ou podes baixar na bici. Pero na carretera tens que controlarte a ti mismo, controlar cos compañeiros que vas, controlar o dos coches, ou seña, non só os coches, os vehículos que che pasan cerca, non? Controlar os arcenes que gracias a non sei a quen, a Fomento, ou non sei a que, son tan anchos, teñen casi 2 metros de ancho, están limpos, ou seña, cando hai accidentes, os cristais non quedan no arcén, sino que os recollen, e as pedras tamén as recollen, entonces todo eso, non? Entón eu considero que o ciclismo de carretera é bastante complicado, non? Máis perigoso incluso co de montaña. Para mí moito máis, vamos. Para mí o de montaña non é nada peligroso, nada. Moito, bastante máis. Hai que ter moito cuidado, hai que ir cos 5 sentidos postos en todo momento. Sí, a verdade, vos a razón, porque incluso vas pedaleando e pasan os camións, trailers a medio metro menos Claro, é que o metro e medio que che dicen que teñen que respetar nada. Nós tamén infringimos, non? A nós podemos ir ao parque. É algo que mira, agradezco a Radio Valador que me lleva esta oportunidade de dicir, porque hai moita xente que non o sabe, incluso os axentes de tráfico se contradicen entre eles. A lei de tráfico di, desde hai uns anos, os ciclistas podemos circular ao par. Sí. E polo arcén se o hai, e se non hai o máis pegado posible á dereita, e o outro en paralelo a el. E os coches nos teñen que respetar, e non nos respetan dese xeito. Igual que cando chegas a unha rotonda, chego ao primeiro, se vamos 15, vamos un pouquiño espallados, pois do primeiro ao último é un vehículo. E os vehículos tampouco non saben eso, non os condutores, como non saben que nos poden adelantar en línea continua, tampouco saben a maioría, non? Entonces, entre unhas cousas e outras, nós que infringimos e eles que non coñecen moi ben todo isto, pois é peligroso a carretera. E bueno, Manolo, ti presides o Club Ciclista de Burela. É un club formado por moitos membros? Hai moitos membros ou non? Somos 51, a día de hoxe 51 activo. Que hai que facer? Se unha persoa agora quere facerse membro do Club Ciclista de Burela, que é o que ten que facer exactamente? Pois poñerse en contacto conmigo, con calquer persoa da directiva, ou que incluso con calquer socio que sepa que é socio, con Iván, por exemplo, que é aquí en Ferreira, aquí no Valadouro, hai máis socios, hai 3 socios do Valadouro no Club Ciclista, simplemente dar os datos persoais e non hai que ter ningún requisito especial, só que che guste o ciclismo. Só que che guste, máis que o ciclismo, que che guste pasalo ben andando en bici. Organizades algún tipo de actividade para os socios?
Sí, Que ventaxas? a parte de que organiza o clube organiza marchas cicloturistas, non? Unha en febreiro, que é o primeiro domingo de febreiro, que é de BTT, solo de BTT. A cal ten un éxito extraordinario, temos moita participación. Despois organizamos unha de carretera en xullo e organizamos por segunda vez este ano, o sea, faremos a terceira para o ano que ven, que é o terceiro desafío, que xa é unha prova tipo maratón de BTT, xa con unha dureza extrema. E aparte de facer esas cousas organizadas como o club por socios tamén organiza excursións, non? 2 excursións anuais dun fin de semana, unha en maio e outra en setembro, e onde viaxamos en bicicleta. Non, aclaremos. Si poida teño tempo explícovolo un pouco, porque en bicicleta sí, pero sempre saímos en autobús, porque a última que fixamos foi a Póvoa de Barcín, e era algo heavy ir algo en bici, non? Claro. E volver. Entón collemos o autobús un venres a mediodía, salimos, o sábado andamos en bici, o domingo facemos turismo porque van as parellas tamén, e eso facemos unha en setembro, unha en maio e outra en setembro, e despois facemos dun día solo tamén, pois en carretera. Este ano fomos a Ares dende Burela, en BTT fomos a San Andrés de Teixido desde Burela, unha cousa brutal tamén aquel día, 113 km desde as 8 da mañá hasta as 8:30 da tarde, cousas así, aventuras como ir dende Burela ata Román Villalba de noite, salindo ás 11 da noite de Burela e viaxando toda a noite, amencendo no alto do Xistral, que isto foi algo espectacular, que a min poñese os pelos de punta cando vimos aquel amencer subindo na parte máis alta do Xistral a 1000 metros, o sol saindo e esa néboa que hai, non? E nós estábamos por riba da néboa e os eólicos que aparecían as puntas dos eólicos por ali, bueno, que aquilo hai fotos, non? Que cando ves as fotos é verdade que te emocionas, non? Eso é poesía. Non sei. Pois, unha pregunta, eu sei que hai aficionados, non sei se son do Club Ciclista Burela, conozo xente daqui de Foz que practica o ciclismo, e contáronme que foran nesas excursións que dices ti a subir o Angliru. E subir incluso algún do Tour de Francia, eso... Sí, hai xente que oficial, non eu personalmente, non, eu máximo que subín así nese tema é os lagos de Covadonga. Bueno, xa lle chega. E Iván, a mí o Angliru é algo que non me chama, sinceramente non me chama, porque é unha dureza extrema. É terrible. E tal, e despois chegas arriba e non hai nada, ou seja, arriba nos lagos de Covadonga pois hai aquilo que hai ali, que ainda é un espacio moi bonito, non? E a parte do vosso club ciclista hai algún máis por aquí, pola zona da Mariña Lucense? Sí, eu penso que en cada pobo hai un, ou seja, en Foz, eu digo de Foz porque o de Foz e o de Burela están moi hermanaos, hai moitos socios do Club Ciclista Foz que son socios de Burela e ao revés, e as excursións estas que comentaba antes facémolas en colaboración os dous clubes. Despois en Barreiros, aunque agora mesmo non ten moita actividade, tamén hai club ciclista, en Ribadeo, no seu momento houve 2, agora hai un. E despois en Viveiro pois hai a parte do club ciclista que se dedica un pouquiño a competición, que leva as escolas, os nenos, e daí saleu o Paleu, que foi ciclista profesional co Xacobeo. Pois hai a Peña Ciclista Lar que ten moitos participantes e bueno, tamén, e aparte disso tamén hai outra unha empresa que traballa en Viveiro que é Rock Sport, que se dedican a triatlón e a deportes de risco, e tamén teñen deporte, o señor BTT no Valadouro, sí. Eu non sei, Iván, se aquí no Valadouro chegaredes algún día a independizarvos do Club Ciclista Burela, a fundar un club aquí no Val, como se ve eso? En principio creo que non, en caso deso pois intentaríamos xuntar os dous clubes. Nos deixamos irse, que son moi baixantes. Unha sección do outro club, non? Bueno, eu iba vos preguntar unha cousa, facéndolle unha alusión simpática e cariñosa ao noso amigo Lionel, que nunca anduvo en bici, ano pasado por unha ilusión así que lle surdiu inesperadamente, comprou unha de segunda mão e ora vémolo todos os días pedaleando por Alfoz adiante. Eu sempre lle digo que debía comprar un equipo, porque vai con un chaleco reflectante de coche, non sei, iba a decir que leva boina, non leva boina, leva casco, que leve casco. Consellos, a ver, para a xente que practica ciclismo, que fallos cometemos, que defectos temos ao andar en bici que debemos correxir para os que nos escoitan? Home, eu non sei, tampouco non hai que ser tan perfeccionista, tan sibarita do deporte, non? É moi importante levar, sobre todo, a talla da bici, que se aproxime bastante ao que necesitas, a altura do sillín é moi importante para non ter lesións de xeonllos, dores nas costas. E o máis importante de todo é levar un casco. Eu, por experiencia propia,
tuve en caídas e, bueno, o casco nunha ocasión salvoume, penso que me salvou a vida, e o casco é imprescindible. Despois que leves roupa boa ou roupa mala, unha boa padana, así, un culote que leva unha boa padana, porque se te botas 5 ou 6 horas encima da bici é importante. Pode evitar lesións tamén na zona pélvica. Sí. Bueno, e a maioría dos ciclistas profesionais son homes. No voso club tedes algunha muller ou sabedes de algunha muller así que non sexa temos importante? Non temos ningunha muller. As que mulleres que temos son as nosas, as que nos acompañan e que nos dan moito baile nas cenas cando vamos e todo eso. Pero casualmente hoxe chegoume á tenda unha rapaza que non é española, pero entre o pouco que ela falaba de español, aunque eu entendía bastante ben, e o pouco que falaba eu no seu idioma, que non sei cal era, como nos entendemos, esqueceume de preguntarlle de onde era, non? Eu sei que está en Burela, que está vivindo en Burela, e se interesaba porque na publicidade que eu fixen da miña tenda poñía que facíamos rutas organizadas en colaboración co Club Ciclista, e ela veu e se gustoulle moito, entonces viña para informarse, non? O próximo sábado pois vai a salir con nós, vai a empezar con nós, pois mira, a primeira muller non é galega, non é de Burela, non, sentímolo moito, pero vai empezar unha bueno, igual hoxe conseguides a segunda, ou non sabela? Se Vanessa se anima, pois sabela? Eu non sei, pero que eu teño un problema, é que eu na bicicleta vou moito ao meu ritmo. Entonces, se vosotros vades moi rápido, cada un vai o que pode, saber. Queres decir que te quedarías atrás? Bueno. Sí, probablemente. Atrás nunca. No noso grupo nunca se quedaría, tú nunca te quedarías atrás. Eso seguro. Levan empezado moitas personas, no, eu con vos non vou porque andades moito. Sempre hai alguén de nós que anda menos que esa persona, iso seguro, esa é a filosofía do Club Ciclista. Esteve escoitando a Luis Miguel, quero recordar que se chamaba, falando de raiolas, bueno, pois o espírito do Club Ciclista ven algo parecido, ali é integrar, é que todo o mundo se sinta membro dese club, que naide se teña ali por obligación ou forzado. Sempre hai alguén que disimuladamente vai de último para que esa outra persona que acaba de empezar vaya de penúltima ou antepenúltima xa incluso. Eu teño unha costume, un gusto que non sei se é un pouco raro. A mí encántame subir. O sea, as subidas para mí é o mellor que hai. Pois eres dos poucos. Pois digoche que me gusta moito, sempre que poida, claro que aguante, porque se sou angliro xa cambiaría de idea, non? Pero que é o que máis vos gusta? A un ciclista que as baixadas estas de S así, esquivando, que é o máis bonito de andar en bici? Non sei, na bici de carretera baixar para min é peligrosísimo, non? Eu baixo moi mal na bici de carretera. En BTT, bueno, pois baixar é moi divertido, moi divertido. Subir, e o que queres que che digas? Se vas subindo con alguén e sintes a respiración moi forzada desa persona e tú vai máis pousada, pois vas encantado da vida, divirtes. Pero se é ao revés, se non dache vergüenza, se é ao revés, hai que facer o que se poida, coller, como dice Sabela, o teu ritmo, non? Sí, é importantísimo saber o ritmo de cada un, claro que sí. Si tiveses que escoller un ciclista de todos os que houbo ou hai actualmente, con cal vos quedaríades? Posmo moi difícil. Contador, lógicamente. Home, a día de hoxe contador, non? Eso está claro. E máis agora mesmo eu penso que merece o meu personal apoio, que non vale de nada, non? Porque unha persona anónima, pero eu quero apoiar moito, sobre todo neste momento, non? Había un ciclista que nunca gañou nada, ou se gañou algo seguro que me esquenzo, que seguro que gañou moitas cousas, por suposto, pero así nin o Tour, nin a Vuelta, nin nada. Pero velo na bicicleta, eu penso que era o ciclista que peor postura tiña na bicicleta, cando se retorcía subindo pois os lagos de Covadonga por aí, como era Escartín. Para min era un xenio Escartín, non? Era un sufridor. Sí, por como iba, non? E eu quedaba de si, e vías que iba ao límite, que non había máis para dar. Sempre sufrindo, además parecía que se caía, verdad? Que se caía, non caía, seguía. Si, no, a verdade que a verdade impresionaba velo subir, eu gostaríame un par de preguntas máis, porque o tempo bótasenos en riba como a sempre, non? Eu gostaríame que me contarades se vos gusta o fútbol e se vos gusta algún outro deporte, porque dices tú, o fútbol gustaría todo o mundo, hai xente rara que só va na bici. Home, xa o dixen antes, a min o fútbol, eu tiño así cousas do fútbol por eso, porque cando era neno había que xogar ao fútbol, que non había outra cousa, moitas veces non había nin pelota e facíamos de sacos de plástico que os atábamos. Eu iba do porteiro porque diante desenvolvíame moi mal, entón pois o único porteiro que había daquela no seu momento que era bon era Iríbar,
Pois eu era Iríbar. Eu son, cando gano o Athletic Bilbao, pois eu a min préstame, gustame. E agora mesmo, pois mira, perdeu o outro día co Granada, pero bueno, ainda estamos bastante ben aí, non? No, está con Bielsa, pensei que non iba a funcionar, pero funciona. E eu tamén, eu levei unha decepción cando se foi Caparrós, ou seja, cando cambiou de presidencia se marchou Caparrós, pero bueno, que lle vai a ben ao loco. Me digo eu. E Iván, algún outro deporte? O fútbol aquí no Valadouro é obligado, non? Sí, pois claro que sí, eu xoguei no Valadouro pois hasta hai 4 ou 5 anos e sígueme gustando o fútbol. O que pasa é que por circunstancias non podo practicar, entonces practico a bicicleta. Bueno, eu penso que tuvo moita sorte o ciclismo coa lesión de Iván. Ou o fútbol. Arte do fútbol ganou, non? No, o ciclismo que ganamos un ciclista, ademais non un ciclista, ganamos unha gran persona, non un gran compañeiro. Sí, a persona era xa antes que xogara ao fútbol. Bueno, Manolo, acabas de abrir unha tenda de bicicletas. Que aspiracións tes, e tú tamén, Iván, que aspiracións tedes no mundo do ciclismo? Seguilo practicando así como hobby ou... Seguilo practicando, eu cando vexo compañeiros de ciclismo con 70, con 75 anos que andan na bici, esa é a miña ilusión, non chegar. Eu digolle, xa se rín de min, claro, na casa, eu digo, a miña ilusión é aos 100 anos montar en bici, claro, é unha utopía, non, para mí non é unha utopía, chegará no seu momento que será unha realidade esa futura utopía, non, pero seguir practicando e divertindo, non sei nada máis. E sobre da tenda, que teño que falar algo da tenda, non? Aquí tamén hai que falar algo do meu libro, non? Todo do ciclismo. E sobre da tenda, pois nada, que sobrevivir e divertirnos un pouco e poder vender bicis aos nenos, que os nenos empecen a andar en bici, que é moi sano, que faigan deporte os nenos, que dos nenos pequeniños a partir dun ano que se mercan esas bicis sin pedales, que son as mellores para empezar a andar en bici, que siguen comprando bici e siguen andando en bici, despois que faigan outros deportes, perfecto, pero polo menos a ver se non están na rúa por aí abandonados, non? Unha pregunta, é mellor a bici ou mellor a moto? Porque aquí no Valadouro as motos quitanlle terreo ás bicis, Sí, e nunca mellor dito que acabas de dicir que nos quitan terreo, porque moitas veces temos carreiros preciosos e dicen, que carreiro máis bonito este, pero enseguida pasan as motos por aí, desapareceu o carreiro, quitaronnos o terreo. Bueno, pero non, tamén lles estamos agradecidos que moitas veces abren nos camiño por onde nós non podemos abrir. E quedanos, Iván, así, va a seguir moitos anos nesto do ciclismo? Espero que sí, e mentres o disfrute, pois seguirei nel. E intentaremos que teña unha nena pequeniña, pois irla metendo tamén xa no mundillo da bicicleta. E tamén a esposa, Vanessa, mandamos unha aperta, que tal, anda en bici, non anda, muller? Non, máis ben, gustalle máis ben pasear, pero bueno, todo é deporte. Todo é deporte, sí. Bueno, eu esta pregunta final sempre me toca porque a Sabela dalle vergonza facela, entonces tócame a min. Temos unha pregunta especial sempre a final de entrevista. Que 3 cousas levaríades a unha illa deserta? Que por exemplo, cousas levaríamos? A unha illa deserta. Por exemplo, Manolo. Eu se non levo a muller, se non chego a casa a pasear, vamos. Se non se está oindo, non? Así que teño aquí, pero estamos coitando. A muller primeira. É que vais, a ver, quedanche 2. Ai, pois, non sei. Home, a min gustame moito ler, eu algo para ler teño que levar. Xa está Agustín aquí, está relaméndose porque lle encanta ler tamén. Eu está claro, algo para ler teño que levar. E tendo a muller e tendo algo para ler, pois seguro que hai tempo tamén e bici, oi, tamén me gusta, non sei, posiblemente a bici. Pero non os 3 simultáneamente. Que conste que cando me vou de vacacións ou cando nos imos de vacacións, cando estou de vacacións é cando menos ando en bici. Cando me vou de viaxe por aí coa familia xa non levo a bici, ou señor, como mellor incluso a última hora deixaba a bici e non levaba a isla. Aí lle collí outra cousa, non sei, pero no principio eso. A muller, libro, claro. Bicicleta e esposa. Bicicleta e un libro. Iván, que se levaría 3 cousas, a ver. Pois tamén levaríamos a bici, a muller por suposto, e ora disfrutando desta nena pequena que teño, pois tamén a levaría comigo. O sea, perdeuse o libro, pero bueno, ganou a filla que é mellor, máis importante, ¿no? Bueno, Sabela, foi unha entrevista interesante, sobre todo para min, que desde sempre son afeccionado tremendo ao ciclismo. Bueno, a ver, cando te melloras do ombro volves outra vez. No, xa estou para andar, xa. Pedaleo nos rodillos actualmente, por se acaso, que fai frío ademais fora. Pero xa estou para outra, iba a decir para outra non estou, pero para andar en bici sí. Bueno, pois damoslle esas grazas. E desearlle aquí a Manolo toda a sorte do mundo ca súa nova tenda. Pois moitas gracias polos vosos desexos e por podela
poñer en público aquí no Radio Valadouro. Xa visitaremos esa vela. Iso esperamos vos ali, Traslado a pregunta ao pai de Isabela, que está xa esperando algunha vez, supoño, a ver que fai un gesto porque non ten micro. Se algunha vez visitaremos a tenda de Manolo en Burela para mercarlle unha bici en condicións a Isabela, Xa me porque a que enterei, ten papá, do que hai que gastar para unha nova bicicleta. 700 euros, Santiago, o sea, non é unha cousa exagerada. A que ten esta oxidada bella, ben non merece que saca sobresalientes, Bueno, dice que sí, sonríe, non di que sí nin que non, saber. Bueno, a ver, irei no tanteando na casa. Bueno, e gracias a Iván tamén, que me parece que ten xa que ir a cuidar da súa pequena hora na casa, non? Tocarache. Pois claro que sí. Que para eso sea pai, lógicamente. Vale, pois gracias aos dous, Isabela, e a ti tamén, que tes que retirarte a estudar, non? Sí ou non? No, Non, nunca tes a que ver, teño estudiar. que estudiar, sí, pero hoxe vou tomar un día de descanso, que tuve unha semana un pouco apurada de exámenes, digo. Bueno, non pon mala cara o jefe. Deixámoste logo descansar un pouquillo e despedimos hasta o xoves que ven, que é festivo. Sí, pero nosotros estaremos aquí, como a sempre, dando todo. Atréveste. Sí. Correcto, pois eu creo que tamén, se non pasa nada. Gracias e hasta o xoves que ven, Sabela. Ata xoves que ven, Pepe. Cómo duele hoy te extraño más que nunca y no estás aquí lentamente.